Rita, Alfred, Milo, Momo, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Momo, Olga, Talalo. A tropa de trapo. As cadeiras. Milo, sabes por casualidade a que anda Mumu? Pois non che sei, Olga, pero parar non para. Estou seguro de que ten unha idea. Debe querer que deamos clase no xardín. A esta Mumu sempre se lle ocorren unhas ideas peregrinas. Igual é que vai pintar a aula doutra cor e saca as cadeiras para que non se lle manchen. Moi raro se me fai que Mumu vai a pintar nada. Xa sabe lo moito que lle gusta xogar. Para min que quere que xoguemos a algo. Xa, pero eu non che sei de ningún xogo con cadeiras. Sei eu dun que é moi divertido. Colócanse unhas cantas cadeiras en círculo e os que xogan andan ás voltas mentre soa unha música sen parar. No momento en que a música para, senta cada un nunha cadeira. E o que queda sen cadeira está eliminado. Daquela, quítase outra cadeira e volvese xogar ata que só quede unha cadeira e 2 participantes. O que gaña é o que senta na última cadeira que quedou libre. ¡Ala, que divertido! Podíamos xogar hoxe ao xogo das cadeiras. E se falamos con Mumu para que nos deixe xogar con ela? Ola, Mumu, para que sacaches tantas cadeiras? Porque me acordou sentar aquí no xardín. Para sentar? Non as trouxeches para xogarmos? Milo, as cadeiras só serven para sentarmos nelas. Non serven para xogar. Non sendo que un imagine que son un coche ou un avión ou... Pois nosotros sí que sabemos dun xogo moi divertido con cadeiras. Que ben! E a min que me contas? Mumu, tes 5 cadeiras no xardín e queremos xogar ao xogo das cadeiras con elas. Pero eu non teño gana de xogar a nada. Préstame contemplar a paisaxe aquí sentada. Ai, como que iras logo. Pero polo menos podías nos deixar sentar aquí contigo. Sentade. A que andará Mumu con tanta cadeira que trouxe para o xardín? Seguro que queren xogar a algo. Pois eu tamén quero xogar con eles. Podíamos levar nós máis cadeiras para xogarmos. Que idea máis boa, Rita! Pero non che sei onde hai máis cadeiras. Eu para min que escolleu todas Mumu. Eu vin unha xusto debaixo do tobogán. Pois collémola e imos ao pé deles. Hola, amigos. E logo a que estades xogando? Non xogamos a nada. Estamos aquí sentadiños a tomar o sol. Pois que aburridos. Pensei que estabades a xogar a algo coas cadeiras. Rita, as cadeiras non serven para xogar, só serven para sentar nelas. Iso sábeo ata o máis parvo. A cousa non che é así, Mumu. Sei eu dun xogo divertidísimo que se xoga con cadeiras. Contanos como se xoga, anda. Nós somos 6, non? Pois colócanse 5 cadeiras nun círculo e todos andamos ás voltas alrededor delas mentre soa unha música. No momento en que a música para, sentamos todos e o que quede sen cadeira está eliminado. Daquela, quítase outra cadeira e vólvese xogar ata que só queda unha cadeira e 2 participantes. Gaña o que senta nesa última cadeira. Que divertido! Por que non xogamos ese xogo? Veña logo, pero parece un xogo ben parvo e ben aburrido. Vas ver, Mumu, cando empeces xa non vas querer parar. A ver, estamos todos preparados? Pois tedio en conta, cando se escoite a música empezamos a dar voltas e máis voltas. E cando pare, temos que sentar. O que quede sen cadeira é o que está eliminado. Ala, que soe a música! Bo, que mala sorte, quedei eu sen cadeira.
Desde logo ando na berza. Seguín a bailar cando xa parara a música. Tócanos esperar. Desta vou eu fora, xa só quedades 2. A ver quen gaña. Xogamos outra vez, porfa.